Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Bienvenidos a Mediodía en COPE Ourense. Este domingo es una fecha muy singular porque como último domingo del mes de junio se celebra el premio Trasalba, un premio prestigioso que tenemos en la provincia de Ourense y en Galicia. Don Eduardo López Pereira, presidente de la Fundación Otero Pedrallo. Hola, ¿qué tal? Muy boa tarde. Moi boa tarde. E vai a ser, don Eduardo, un día moi especial porque vaise a dedicar a Editorial Galaxia, que non sería o mesmo, non sería o que é, sen a figura de don Ramón, non si? Evidentemente, así é. Estou totalmente de acordo. Esa foi a causa principal por a que este ano a Fundación Otero Pedrallo lle outorgou o premio Trasalba a Editorial Galaxia, porque a Editorial Galaxia está celebrando o seu 75 aniversario. Eso quere dicir que don Ramón, que foi o seu fundador e o seu presidente hasta que morreu, reunirse con un grupo de intelectuales daquele momento, da xeración Nós, aquí en Santiago, o 25 de xullo, un día moi significativo, aquí no Hotel Compostela, no ano 1950, para fundar, ¿no?, a Editorial Galaxia, que, como ben decimos, cumpre agora o seu 75 aniversario, ¿no? Cargo no que permaneceu dende 1950, ano da súa fundación, ata o seu pasamento en 1976. Como vai a ser este acto, este día tan singular do Premio Trasalba, don Eduardo? Pois vai ser un pouco especial, porque, por unha parte, é a celebración de a creación de esta grande editorial e, por outra parte, a pervivencia de 75 anos, que non é fácil, non, de cumprir nun traballo de desenvolvemento, de esforzo por mellorar a lingua, a literatura, a cultura, e a verdade é que o acabou, non? Por lo tanto, é un orgullo. Penso que se Otero Pedrallo levantara a cabeza e vira que aquilo que él puxo a primeira pedra en 1950 é hoxe un grande edificio con unha produción extraordinaria, sempre en lingua galega e sempre loitando por a cultura galega, estaría sumamente orgulloso. E penso que a Fundación Otero Pedrallo o que fai é cumprir o que sería un desexo de don Ramón. A festa, como todos os anos, vai ter esa parte literaria ca intervención de dous grandes oradores no acto, que vai ser o Víctor Freixanes, ata fai pouco presidente da Real Academia Galega, pero que tamén foi presidente da Fundación Otero Pedrallo, que por outra parte tamén foi o director de Galaxia. Por lo tanto, estamos ante un persoeiro que, digamos, significou uno todo no mundo da cultura galega. E outro grande orador, nada menos que Xesús Alonso Montero, non? De sobra coñecido en todos os ámbitos, non só da cultura galega, sino da cultura española e da cultura mundial, no que se refire á lingua e á literatura galega, non? Esa é a parte que diríamos de intervencións de oradores, pero logo tamén vamos a hacer unha parte de intervención musical, na que vai a actuar tamén outras grandes representacións do ámbito da música, da nosa cultura, de Galicia, de Portugal, que é María do Río. Por lo tanto, desde o punto de vista ambiental, eu creo que está perfectamente ben representados e recollidos por unha parte o mundo da cultura, porque aí se vai a presentar un libro de homenaxe a Galaxia, na que participan os máis brillantes escritores da literatura galega actual, non? A presentación precisamente desta obra será feita por Xesús Alonso Montero. É un fermoso acto literario, un premio prestixioso. Fai 2 anos, na entrega do Premio Trasalba 2023, falando vostede da parte musical, o cantautor Manuele de Felisa rendíase homenaxe á figura de don Ramón Otero Pedrallo. Trasalba. Trasalba é un vento nos agros e nas vidas, nos agros e nas vidas. Es que o premio Trasalba é prestixioso, leva dende o ano 1983, en daquel momento varias personalidades de Galicia recibiron este prestixioso premio, don Eduardo. Pois sí, de todos os ámbitos, non solamente do ámbito da filoloxía, do ámbito da literatura, do ámbito da lingua, senón tamén
do ámbito da escultura, non? Como Bociños, non? Que foi premio Trasalba tamén, non? No ámbito da música, pois desde Milladoiro hasta os cantantes e cantautores máis recentes, non? E nesta ocasión vamos a ter a oportunidade, igual que agora escoitábamos aí a Manuel de Felisa, pois vamos a escoitar a María Orfeo, que ela mesma xa me comunicou que vai a musicar 2 poemas tamén de don Ramón Otero Pedraio. Entón, estamos a falar xa do 43 premio, non? Quer dicir que levamos xa 42 anos, non? Entregando ese premio, este fará 43. Precisamente no acto tamén despediremos que entrega de un libro de fotos do desenvolvemento do acto do ano pasado a quien foi premio Trasalba Maribel Outeiriño 2024, que foi Maribel Outeiriño, ¿no? Este tamén forma parte, digamos, desa parte literaria claro. En la que se vai desenvolver o acto do 29 de un acto do ano pasado onde estaba tamén o cantautor Emilio Rúa e rendía homenaxe ao patriarca das letras galegas con Boca Ribeira. Pois sí, así foi. Sempre hai alguna novedade, non? Nesta parte literaria tamén. Herda de Souto Laxe, sol mañanceiro, parras de Caíño, eira soante. Ese termo acuñado por don Ramón, que é unha zona maravillosa que temos na provincia de Ourense, nese entorno do Pazo Museo Otero Pedraio, don Eduardo. Pois sí, esta é unha ilusión que tiña eu, pero que arranca dese afecto tamén por don Ramón. Don Ramón di que cando era neno seu pai Enrique enseñáballe desde ali o monte de Novelle, que ele describe con esa fervosura, porque fai sempre don Ramón, dice co seu perfil de moucho que ten baixo nela a confluencia do Miño co Asno, a capital dos ribeiros, Ribadavia, ¿no? Pero eso que vamos a poder percibir dese miradoiro Boca Ribeira, termo que, como ben di, acuñou Otero Pedraio, pues ali podemos ver tamén unha gran parte da historia de Galicia, porque aí temos o castro de San Ciprián de Las, de Lambriga, aí temos tamén o castro de San Trocado, temos aí o Miño que vai serpenteando cara a Ribadavia, vestido logo polo embalse de Castrelo. É dicir, é un mirador con historia, é un mirador non só que para gozar do aspecto da descripción física, non, xeográfica dese entorno, senón que tamén é un miradoiro chea de cultura, non? Vamos a ter a oportunidade de ter pronto aí, porque recentemente, contando ca axuda da Diputación de Ourense, pois podemos digamos, completar, non, o espacio no que logo se vai establecer este mirador, pero mirador que xa os que suban ese día a Trasalba van a poder asomarse a ele e contemplar isto que digo, que con esa pensar nesa hermosa descripción que Otero Pedraio nos fai dese coto de Novelle que se ve alá na lonxanía xa casi entre a fronteira entre Galicia e Portugal alá. E todo remata con esa comida de amizade no Souto, porque como mellorou todo o entorno do Pazo Museo Otero Pedraio, don Eduardo. Sí, isto foi unha sorte, evidentemente, unha gran contribución da Consellería de Cultura, que hoxe poderemos disfrutar ali, non só da parte do Souto, da parte externa do entorno, non, de todo o que é a Casa Otero Pedraio, sino tamén no interior, no que se chama o xardín romántico, non, que hoxe está totalmente renovado, e poderemos disfrutar ali, aparte de toda esta mundo máis cultural, logo dese placer, non, ali no Souto, con esta comida de amizade, a que xa temos neste momento máis de 150 persoas anotadas, por lo tanto vai ser un momento primeiro cultural, lembranza de don Ramón, lembranza de Galacia, que aí está despois de 75 anos, lembranza dos grandes amigos que foron premios Trasalba estos 42 anteriores, e lembranza de todos os amigos de Otero Pedraio e da cultura galega, que nos reuniremos ese domingo 29 de xuño en Trasalba, ao que están todos invitados. Don Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedraio, moitas gracias, boa xornada.
Moitas gracias sempre a vos, moitas gracias sempre a COPE por esta difusión da cultura e dos nosos actos culturales. Moitas gracias. Da Ribeira, Boca Ribeira, Boca Ribeira.